Bienvenidos a una nueva edición de Vigo Debate, una nueva temporada, mejor dicho, porque aquí comenzamos, digamos, la 2023-2024 y también, como solemos hacer por estas fechas, pues el inicio del curso escolar marca nuestro primer debate del año. Siempre nos gusta hablar de educación, de cómo llegan nuestros centros educativos para este inicio de curso, sobre todo en un año que viene marcado por diferentes temas que vamos a tratar con nuestros invitados a continuación en la mesa de debate. Así que vamos a presentarlos, que ellos son los que nos tienen que dar luz sobre diferentes asuntos. En primer lugar, saludamos al director del Colegio Chans de Bembrive y que también es el presidente de la Asociación de Directores de Colegios Públicos de Vigo, Juan Carlos Abalde. ¿Qué tal? Muy buena tarde. Hola, buena tarde. También está con nosotros el director del Instituto de Chapela Redondela, Antonio Bas. ¿Qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes. También está la presidenta de FOAMPA, Siria Salvande. ¿Qué tal? Muy buena tarde. ¿Qué tal? Buena tarde. Y hoy damos la bienvenida, nos acompaña por primera vez la secretaria de Ensino de UGT, Sandra Montero. ¿Qué tal? Buenas tardes y bienvenida. Hola, buen día. Y bueno, en primer lugar os quería preguntar, porque uno ve las principales noticias sobre este curso escolar y lo que más se habla es, o el titular, el curso escolar más caro para las familias. Incluso hay varios informes en el que se dice que el 76% de las familias recurrirá a préstamos o anticipos de tarjeta para poder financiar todas las compras relacionadas con la vuelta al cole. Y se habla incluso, según la OCU, de un gasto medio de 500 euros por niño o niña este año. Así que venga, Iria, vamos a empezar contigo. ¿Cuál es la realidad y qué estáis detectando en FOAMPAS? Y si esto de que sea el curso más caro tiene algo de cierto o no. Bueno, sí, algo de certo ten. É verdad que xa ano pasado xa foi un incremento moi importante do custe do prezo dos libros, sobre todo para os cursos nos que se implementaba a LONLOE, que non podían recurrir nin a nada porque eran libros novos, co cal tiñan que mercalo sí ou sí, e o certo que xa ese ano os libros costaron 220 euros, seguro, bueno, polo menos os da miña filla, que lle costou o curso de implantación de LONLOE. Este ano volve a pasar o mesmo, con un incremento dun 6% aproximadamente do custe dos libros e volven a ter que pagalos os nenos que ano pasado eran de cursos impar, este ano lle toca ir ao par e tampouco teñen libros porque ao implementarse en terceiro, pois os de cuarto o mesmo, os de que estaban en quinto ano pasado en sexto non hai materiais novos, non hai materiais antigos, teñen que ser todos novos, co cal teñen que volver a pagalos, non tanto o resto que aínda hai fondo de libros, pero os novos sí. Entón é certo que o IPC trasladouse aos libros e, bueno, a carestía da vida tamén, entón, polo tanto, aumentou o prezo da volta ao cole, efectivamente. Directores, vosotros que notáis entre vuestro alumnado, los padres y madres que os comentan a este respecto, o vosotros que a lo mejor sois padres tamén. Está na rúa, ¿no? Socialmente, pues sabemos o que está acontecendo ca subida de precios. Desde os centros o que estamos traballando é para intentar na nosa medida, diminuir o material que se lle pide ou tratar de pedir os libros mínimos que poidamos, o sea, somos conscientes que non podemos pedirle ás familias un esforzo. Despois, por outra parte, claro, tamén somos conscientes da importancia que teñen os comedores escolares e outros elementos que teñen nas escolas de cara a axudar as familias. Sí, sí. Antonio, no uso caso? Sí, no noso caso, bueno, non somos centro de Disgal, por lo tanto, o material de libros é mínimo, hai materias que sí que non están dentro de Disgal, pero sí que a maioría delas están, por lo tanto, o custo en libros non é. O que sí notamos é que sí que hai familias que nos veñen a decir si realmente todo o material, porque temos un material que teñen que comprar en algún tipo de materias, é que esperen a chegar ás aulas para ver se realmente é necesario comprar ese material e, dende os departamentos, tamén utilizar libros que temos descatalogados xa, porque non se utiliza, pero que sí poden servir de referencia e de axuda a materias que realmente non teñen esa necesidade, por estar, o que digo, no programa EDISGAL. Entón, intentamos eso, o que decía Juan Carlos tamén, que o custe sexa mínimo para estas familias. Nos entendemos perfectamente a situación, xa sabemos como está o IPC, xa sabemos como está a inflación, e, lógicamente, isto ten que repercutir na compra de material escolar. Sí que vemos as familias preocupadas por este tema, e, por lo tanto, nos, lógicamente, temos que tamén intervir de algún xeito. Sandra, nos podes aportar incluso la visión máis regional, máis autonómica, que esta situación entiendo que se repite en todos os sitios.
Exactamente. Como ben o dixeches ti no inicio, o custo oscila entre os 500 e os 700 euros por familia, e é certo que coa inflación, non só coa inflación, sino con combustible, alimentación, roupa, etc., non é só material escolar exclusivo, entón hai que axudar un máximo para que ese custo sexa o máis levadeiro posible, non? Nos estamos falando dun ensino, dunha educación que é un dereito universal, dun ensino público e gratuito que é un dereito constitucional, entón, nós o que pensamos é que este dereito tería que ser mediante a recuperación do programa de libros de texto gratuitos, que eso solucionaría moitos problemas dos que teñen as familias hoxe en día. E esta situación tamén condiciona ao profesorado a hora de solicitar o material ás familias, porque teñen que ter en conta de que non se pode pedir máis do estrictamente necesario. Entonces, aí creemos que a Administración ten que intervir e xa, e non só con un aumento pequeno de axudas, sino con moito máis. Sí. Vas a tocar un tema importante, Sandra, que é o de a gratuidade dos libros de texto, porque lle preguntaron a Alfonso Rueda por isto recentemente, dixo que cree que non é xusto e que non funcionou. Claro, a ver, que vos creo que era unha petición das AMPAs, que se recuperara isto. Era un programa que funcionou perfectamente, que existía co bipartito e coa chegada de Feijóo ao goberno eliminouno. E claro que é xusto, porque ao fin e ao cabo, efectivamente, como acaba de decir a compañeira, o ensino público é gratuito e un dereito universal. Entonces, non ten moito sentido que hai familias, efectivamente, que teñen moitos problemas para poder comprar os libros de texto. E o vemos nas AMPAs que temos que botarlles unha man a esas familias. Entón, bueno... Es que les falan de que é mellor axudar as familias máis vulnerables que dar os libros de texto gratuitos. Claro, pero entre que punto está unha familia vulnerable ou non? A renta están 7.000 euros. Se tes 2 fillos con 12.000 euros ao ano, podes comprar os libros? Pois eu o dudo. Entonces, o nivel de vulnerabilidade según a Consellería é diferente. Entón, eu creo que efectivamente hai recursos suficientes e deberían ser gratuitos os libros. E un programa que funcionou moi ben e non houve ningún problema e non creou un gran gasto a Consellería. O que pasa que, bueno, a política desta xunta non é precisamente pasa por a defensa do ensino público, senón máis ben no seu deterioro. E o vemos con eliminación de líneas, con falta de recursos e falta de profesorado específico en moitas materias. Como funciona o do banco de libros gratuitos, Juan Carlos, por exemplo? Nós temos que estar suxeitos ao programa da Xunta de Fondo Solidario. O Fondo Solidario, segundo os criterios e os baremos que establece a Xunta, lle temos que ter libros para o alumnado que cumple os criterios de renda. Salvo que teñamos sorte que un curso haxa moito neno con criterios de renda baixos e podamos adquirir moitos libros, despois todos os libros que pertenecen ao banco do centro se van repartindo, pero, bueno, sempre hai casos donde a veces as becas non responden, ou o criterio de reparto da becas non responden á realidade dos nenos. A veces hai familias que, ao mellor, aínda que teñen uns ingresos que non lle dan dereito á beca, despois teñen os gastos que non se contemplan, que, ao mellor, son superiores. Pensemos no caso, por exemplo, toda a influencia que está tendo nas familias a subida das hipotecas. O sea, eso foi un gasto e que eso queda fora un pouco do criterio para repartir libros. Entón, bueno, desde o centro sí que somos conscientes de todo, xa digo, en programas ben Edisgal, que sí, é verdad. Por que, por exemplo, se un neno está en quinto ou sexto, pode someterse a Edisgal e ten cada un o dereito a ter un portátil independentemente da renda, é universal, pero ata que chegar a cuarto, bueno, hai nenos que teñen dereito aos libros e outros que non. O sea, hai unha pequena injustiza entre quinto e sexto, por exemplo, un programa como Edisgal e se ten que utilizar o libro tradicional. E Sandra, nas reunións que tedes con representantes da Xunta, que vos di a este respecto? Tema axudas, dos libros de texto gratuitos? Evidentemente nos din sempre que cando se hai que poñer nunha parte hai que quitar de outra. E entonces esa é a resposta universal da Xunta que nos poñen. E que non hai brazo a torcer, non? Digamos. Exactamente, non nos deixan... Nos seguiremos insistindo en que esta é a mellor opción para todos e que ten que ser este dereito para todo o mundo.
E funciona o tema da digitalización, Antonio? A ver, eu creo que é un avance. É dicir, que cada neno teña un ordenador portátil, que, como di, que é universal. Eso sí que non intervén na renda ni nada, senón que se lle dá préstamo dende que entra no instituto en primeiro da ESO e o devolve en cuarto da ESO, que son os 4 anos, bueno, dende quinto de primaria tamén. Bueno, o que pasa é que ao cambiar de centro sí que cambia tamén o ordenador. Eso funciona ben. O que pasa é que, o que digo, que igual sí que necesitan tamén un apoio en canto material para ter, non todo vai a ser a nivel digital. Entón, para iso nos que utilizamos, pois o que decimos, todo ese material de libros que tiñamos anteriormente, pois a préstamo tamén se lle dá a este alumnado. Lóxicamente, creo que a digitalización temos encima da sociedade, por lo tanto, sí que está ben que se dé nas aulas. Estivo estes días por aquí o Consello de Educación falando un pouco do plan de nova arquitectura pedagóxica que di que se invirte un 243 millóns de euros para a modernización dos centros. Isto notase aquí en... Claro, pregunto. Si vemos as publicacións da Xunta, onde pon que se van a invertir o diñeiro, non hai ningún centro escolar de Vigo. Entonces, bueno, se é publicado na página da Xunta onde ven a facelo e non hai ningún centro escolar en Vigo que se acolla eso. Eu creo que temos que ver como están os nosos centros, pero creo que pasar 50 anos sen facer moitas melloras nos centros non ten moito sentido. E é certo que os centros escolares necesitan unha actualización e unha mellora. E dende a Xunta non está moi pola labor de facela. Eu creo que non podemos pedirle unha caldera que funcione 30 anos, porque se non nos funciona en casa, menos vai funcionar nun centro escolar. Entón, eu creo que a Xunta debería xa dunha vez por todas invertir nos centros de ensino da nosa cidade. Sandra, isto da modernización tecnolóxica, este tipo de plans, funcionan? Ves reflexado no día a día? Porque aquí nos comentaría que en Vigo, pois, non está tendo efecto. Eu falo da arquitectura pedagóxica, me refiro do que son tal, o tema de tecnolóxico. É certo que puxeron as pantallas estas en todas as aulas, en todos os centros, a pesar de que fai pouco se compraron as pizarras digitais, pois ora hai que quitalas, que foi un dineral, e agora de repente non vale e hai que poñer as novas pantallas. Non sei que moi ben que se vai facer coas pantallas antiguas, no noso centro fai 3 anos que se compraron e están aí. E eu creo que tamén, eu estou moi de acordo en moitas cousas da digitalización, pero creo que temos que abrir un debate sobre se é necesario que os pequenos de 3 anos estén con pantallas nos centros, os de 5 ou os de 6, ou incluso os de 9. Eu creo que eso nos require un debate máis profundo de como está afectando o tema de os móviles, as pantallas e todo a educación das nosas criaturas e a capacidade de concentración e de ser capaces de ler un libro que vemos que a moitas criaturas se costa. E perdón, porque... Nada, Sandra. Nós o que creemos nese aspecto é que sí que está ben que haxa estes plans, estes proxectos. Evidentemente, para nós van moi despaciño, terían que ir con moito máis ímpetu, pero tamén con esas instalacións e esos proxectos tamén que ten que haber, falando das pantallas, unha formación axeitada para o profesorado, para que ese profesorado poida utilizar, como ben diría, nas mellores condicións e evitar calquer tipo de problema que poida ser relacionado con pantallas ou con usos tecnolóxicos inadecuados. Bien, para deixar aí dúas cuestións para os nosos directores e profesores. Tema das pantallas, a ver, Juan Carlos. Digo, por concretar, porque estamos utilizando moitos temas, en canto ao plan de nova arquitectura pedagóxica. Si foi un plan que foi presentado pola Consellería e onde se establecen o que serían as liñas de construcción, sobre todo, de novos edificios escolares. E no plan é precioso, ves unhas aulas preciosas, e ves como deberían ser os centros educativos do futuro. Como plan está perfecto. Inversión de 243 millóns, me parece que son, de euros. Período, non sei hasta cando. A realidade, cal é, por exemplo, en Vigo, centros de 40 e 50 anos, con cantidad de IVAs e cantidad de deficiencias, que non se van solucionando. O sea, hai hoxe en día, por exemplo, que son carpintería de aluminio, todo que ventanas nos centros educativos, moitos centros están antiguas, as orixinais, con materiais que son obsoletos. O sea, hoxe en día tes unha avería, queres cambiar un perfil dunha ventana e non atopas.
despois está entrando auga en algunhas aulas. Hai unha perda ou a ruptura térmica que se di que tendría que pecharse, hai unha pérdida de calor importante, o cal eleva un gasto de calefacción con calderas que son, a maioría delas de gasóleo, que aparte son contaminantes. O sea, que unha cousa é o que son os plans moi bonitos, moi ben, e outra cousa a realidade dos centros que temos. En Vigo, pois eso, somos 50 centros, centro infantil, primaria e educación especial, despois habría que sumar os institutos, pero tampouco se ve que haxa ninguna planificación a futuro, nin que se vai facer con estes centros. Se hai unha graduación, pois vamos a ir arreglando primeiro estes 5 este ano, para o ano que ven outros 5, e vamos poñendo o día. Esa planificación non se ve, pois, de vez en cando aparecen noticias de que arreglan en un centro, ou de que en tal concello, pois, arreglan. Ou vas por aí viaxando por Galicia e miras que en Silleda, non sei, pasei aí atrás, estaban reformando todo. E despois os centros educativos, que nos vemos a veces, que levamos anos reclamando cousas sinxelas que van en beneficio da confortabilidade dos edificios e do benestar do alumnado que poida convivir nun espacio cómodo, agradable, sin pasar frío. E esa realidade que vemos que se vai deixando morrer en moitos casos, e está claro mellor que en Vigo habría que ter unha planificación seria de aquí a 40, 50 anos, cantos centros necesitamos pola baixada da matrícula, ou que sea, e ao mellor hai sitios ou parroquias onde non ten sentido que hasta 3 ou 4 centros, habría que non sei, teria que haber unha planificación, pero eso ten que tomar decisións políticas fortes que ninguén opta por tomalas. E mentras seguimos vivindo nese problema onde hai unha confrontación entre Concello e Consellería de que os centros están mal porque o Concello non se comprometeu na conservación, o Concello di que non se poden conservar porque son moi vellos, e aí nos atopamos nós intentando pouco a pouco dentro dos centros educativos facelo o máis confortables posibles, tirando diñeiro onde podemos para pintar as aulas ou intentando cambiar algún chan e poñer chan de tarima con moito esforzo. Era por comentar este, despois falamos de digitalización. Non sei se diría facía así como eso de cando dixo Juan Carlos de que haxa menos centros, non lle convenceu. Non é que non me convencera, que eu creo que hai un debate perverso que deberíamos falar realmente. O sea, é certo que hai un descenso da natalidade, é evidente e é certo, pero que non ten moito sentido é que a cambio na concertada lle concedas máis aumento de líneas. O sea, a xente está apostando en moitas ocasións por concertada tendo enfrente un cole público. Entón, o que non ten sentido é que nun cole elimines profesorado e reduzcas líneas e, sin embargo, na concertada de enfrente lle aceptes aumentar ratios. Entón, eu creo que temos que volver a historia de por que se creou o ensino concertado, e sei que é un debate complicado, pero se agora temos realmente unha baixada da natalidade, pois non terá sentido aumentar concertos nin renovar concertos, porque a concertada estaba pensada para, como hubo un boom de natalidade e era imposible que os rapaces foran aos colexios públicos, pois entón se creou ese modelo híbrido. Cando agora a realidade é outra, pois habrá que cuestionarse se ten sentido seguir dando diñeiro á concertada cando tes un ensino público e apostando por ela máis que polo ensino público. Entón, eu creo que, efectivamente, se hai un problema de natalidade, abordémolo na realidade e non sempre que poñamos ese foco para decir que teño que eliminar ratios, ou teño que eliminar líneas, ou que teño que facer unha nova estrutura, que non creo que fora o que se refería a Juan Carlos, pero, claro, pero me refiro que eu puña eso co tema da natalidade, basicamente porque eu creo que temos que volver ao principio de ese debate, e eso, eu falo de realidades, no Pikachu vemos como tiveron problemas con o tema das líneas e, sin embargo, no concertada que hai enfrente e utilizaron outra línea máis infantil. Entón, bueno, pois non, habrá que dicirle non, tienes un cole público enfrente. No, precisamente que non está falando dese tema, simplemente, claro, que un dos problemas que nós temos, por exemplo, temos a concertada, temos que decirlo, é competencia, o sea, nós traballamos a favor da pública, e que a veces cos nosos centros nos é moi difícil ofertar prazas ás familias, porque claro, se ofertas un proxecto educativo, lle ofertas unha línea de traballo, pero claro, despois os pais veñen a ver o centro e miran,
e esta parede todavía de ladrillo caravista, estas ventanas, que, entón, ao final os pais, o que nais, as familias o que queren é o mellor para os seus fillos, e levar a un sitio onde vai pasar frío no inverno, que non quero decir que en todos os sitios se pase frío, pero sí que un pouco pues, poñer en valor o que é o ensino público. Eu si falo de programación a nos vista, pues, non falo en tanto en reducir, sino optimizar e facer pois, o mellor en donde hai 2 ou 3 centros pequenos, mal dotados, pois facemos uno en condicións, pero que acolla a toda esa xente e a máis. Non falo en reducir nin prazas, nin profesorado, sino en dotar mellor. Bueno, Antonio, como ves, sabes que o debate vai crecendo? Vai crecendo, son chamar dos temas. A ver, en canto ás horas, certo, non é un problema de Vigo, lógicamente eu veño dun concello limítrofe e os coles están igual, son coles antigos, están igual, bueno, no caso do meu instituto son máis de 25 anos, me parece que estamos cerca dos 30 anos, xa, seguro. Entón, lógicamente, necesita unha reestruturación en moitos aspectos. Se pide melloras, nos, por exemplo, no noso caso, temos que unha pista que intentamos cubrir para ampliar o patio de recreo e as horas de educación física, non somos capaces. Este ano sí tuvimos unha hora de unha entrada por acá al este do instituto, necesaria para xente con dificultades de mobilidade e, bueno, ao final conseguimos despois de bastantes anos de estar peleando con isto. E, lógicamente, fundamental desde esos centros que teñan unha habitabilidade que sea agradable para o alumnado. En canto temas de calefacción, temas de aislamentos e demais son necesarios. En canto de tema de baixada de natalidade, pois, lógicamente, é un momento fantástico para que as ratios se poñan de acordo o que debería de ser. O número de carga horaria do profesorado tamén é un momento de que se volva a estar en momentos onde estábamos a menor carga horaria. Creo que o momento non é de pechar aulas, senón de baixar ratios. Ese sería o momento ideal agora, xa que decimos que hai baixa natalidade, que vale, hai baixa natalidade, pero tamén hai moita xente que ven de fora do noso país e, por lo tanto, o alumnado sigue estando aí. Non é verdade que baixen tanto o número de escolares. E, por lo tanto, creo que é un tema que sí que é o momento de abordar, tanto a ratio como a carga horaria do profesorado e o aumento de profesores especialistas en alumnado con dificultades. Claramente. Sandra, como ves todo isto que están comentando os teus compañeros de mesa? Bueno, pois, en canto á confrontación hai un pouco de pública-privada, dende a Xunta, o que se nos comunica é que os criterios van a ser o mesmo para a concertada que para a pública. É certo que se na pública hai as condicións que deberían de ter, evidentemente, supoñemos que terían moitísimo máis alumnado. Entón, por esa parte, sí que queremos que este plan non sexa só un plan e que se poidan ir facendo as obras e non sempre cando empecen os alumnos o colexio, senón que hai 2 meses aí onde se pode traballar igualmente. Despois, nos, en canto á baixada de natalidade, pois xa fixemos unhas campañas previas onde si facíamos unha baixada de ratios a custe cero para a administración, porque se baixan os nenos e deixamos o mesmo profesorado, tradúcese nunha baixada de ratios, que é o necesario para poder ter un ensino de calidade. Non é o mesmo traballar con 25, 26 nenos de 3 anos, de cuarto de educación infantil, que traballar con 15. Hai moita diferencia. Entón, nos seguiremos con esa campaña, todos os cursos que fagan falta. Dende a Xunta, o que se nos dixo é que abordaríamos unha negociación neste curso sobre baixada de ratios e de horas lectivas. Que pasa? Que as horas lectivas aumentáronse dende o Real Decreto 14 do 2012, con esas medidas urxentes, que despois se foron modificando no 19 ca Lei 4, pero que seguimos aí máis ou menos coas mesmas horas lectivas. Nos, desde UGT, solicitamos que sexan 18 para secundaria e 21 para primaria. E seguiremos defendendo iso. Pois facemos un alto no camiño e continuamos neste Vigo Debate falando sobre o inicio do curso escolar.